dous conceptos clave que eles recollían, que son, primeiramente, a necesidade de que todos os axentes sociais e económicos implicados participen nos procesos de toma de decisións, e aí hai que destacar o traballo que se ven facendo no seo da Comisión de Seguimento da Illa de Tambo, que se botou a andar no ano 2017. Por outra banda, tamén nos parece importante incidir no concepto da sostibilidade, é dicir, na necesidade de que tanto a nivel ecolóxico, de recuperación, de conservación e de protección, como a nivel socioeconómico, pois os proxectos que se leven a cabo teñan unha viabilidade e poidan ser mantidos no tempo, sean perdurables. Nesta mesa redonda participa tamén Claudio Quintillán como representante da Asociación Irmandade Illa de Tambo, que son impulsores e integrantes, como decía, da Comisión de Seguimento, que están implicados na organización desta xornada dende o primeiro momento, non? Colaboran tamén con parte dunha exposición que foi elaborada pola propia asociación e que complementa ao inicio a exposición de Portela, e que son os organizadores das visitas a Tambo, coa pertinente autorización da Escola Naval, que nos permiten visitar a illa, coñecer a illa e coñecer os valores naturais e patrimoniais que contén, tanto os veciños e as veciñas de Poio como as moitísimas persoas visitantes interesadas nestas viaxes e que nos dan un pouco a medida do grandísimo potencial e atractivo turístico que ten a Illa de Tambo e a necesidade de promocionala e de aproveitar para poñela en valor, como dicía antes, dende un xeito sostible e respetuoso co entorno. Contamos tamén nesta mesa redonda con Xosé Fortes, un prazer coñecelo e un prazer poder contar con el hoxe, escoitalo e aprender da súa experiencia, e para non roubar máis tempo, quédame só facer unha pequena mención e agradecemento ao Mosteiro de Poio, ao seu superior, o Padre Arsenio, pola disposición e pola colaboración que nos prestaron en todo momento para poder realizar esta xornada aquí, que nos parecía o lugar máis idóneo pola vinculación que ten o Mosteiro de San Xoán coa Illa de Tambo, pola significación que ten ao longo de toda a súa historia, así que lle estamos moi agradecidos, como decía, ao Mosteiro por permitirnos celebrar aquí esta xornada. Doulle paso agora ao Concelleiro de Promoción Económica, Gregorio Agís. Gracias pola vosa atención e continuaremos ao longo do día falando. Gracias, Silvia. Bueno, bos días. Xa unha vez feitas as presentacións, reiterar os agradecementos aos ponentes que de maneira desinteresada nos ilustrarán hoxe do seu coñecemento. Son xente moi vencellada a illa, con moito coñecemento que nos vai axudar, sen dúbida, a facernos opinión con respecto ao futuro que queremos para a Illa de Tambo. Felicitar a Sergio polo seu magnífico proxecto, feito con sensibilidade, un proxecto realista. Tamén, agradecer a Universidade de Vigo e a vos mesmos o gran traballo que fixiste en 2014 daquela axenda urbana que foi o xerme do que nos trae hoxe aquí. E, facendo un poquinho de historia, hubo un acordo plenario que acordou configurar o que era unha especie de comisión, unha mesa de seguimento da Illa de Tambo, donde están representadas todas as sensibilidades, tanto asociativas como colectivos do noso Concello, e que nos levou hasta a actualidade, hasta a situación actual, onde estamos negociando co Ministerio de Defensa, negociando co Goberno de España, para acadar efectivamente o que é a transferencia definitiva da illa ao Concello de Poio. As negociacións están realmente avanzadas e temos a oportunidade de ter unha gran capacidade de interlocución, no sentido de que tanto o Ministerio como os representantes que nos acompañan hoxe aquí, aos que quero agradecer a súa disposición especialmente, como o Concello de Poio estamos alineados no sentido de unha vez por todas abrir a illa ao uso público, ao aproveitamento por parte da veciñanza, porque entendemos que é un recurso fundamental desde a perspectiva turística, económica, paisaxística, emotiva e histórica. E creemos que é fundamental dunha vez por todas acadar este obxectivo, e creemos que, sen dúbida, están alineados tanto a Administración do Estado como o Concello para conseguilo.
Agradecer tamén aos membros da comisión por o seu sentido constructivo en todo momento, que tamén nos permitiu chegar a este momento. Me gustaría tamén mencionar a importancia que tuvo no sentido de que a illa chega na situación actual, a nosos tempos tamén chega con unha perspectiva donde temos que asimilar a conservación, protexer os valores patrimoniales, os valores arquitectónicos, os valores paisaxísticos, e logo nos ilustrarán perfectamente dos valores que ten a illa, pero eso se vai a poder facer e se vai a poder conservar precisamente porque a tutela de defensa deixou en gran medida a marxe dos procesos especulativos dos anos 70, 80 e sucesivos a illa, non? En condicións normais na illa, a illa de Tambo non chegaría aos nosos días nas condicións que chega, non? Prácticamente virxen. É certo que temos grandes retos que superar, temos moito que abordar, pero é unha gran oportunidade para o noso Concello, pero entendemos que a illa de Tambo non só é un patrimonio do Concello de Poio, sino que é un patrimonio de toda a ría, non? E temos moitos retos. Temos o reto da protección das edificacións, da arquitectura que ali se atopa. Temos o reto da posta en valor do patrimonio arqueolóxico que ali se atopa. Temos o reto tamén de conseguir transmitir coñecemento, recopilar toda a información histórica que é importantísima, non? A trayectoria da illa de Tambo no contexto histórico da nosa ría e o que representa para a nosa ría e para a propia socioloxía e a transmisión oral do entorno é fundamental, non? E tamén hai que facer ese traballo de preservación e difusión desa información, non? Tamén importante facer alusión aos fondos marinos que teñen, como se ten dito, ten unha gran relevancia, é necesario preservar e conservar, así como facer unha transición intelixente da floresta que ali se atopa, non? No día de hoxe, pois todos sabemos que, bueno, está prácticamente invadido polo eucalipto, polo tanto hai un perigo certo a corto plazo de incendio. Temos que abordar con intelixencia esa transformación para unha vegetación autóctona e tense que facer unha transición intelixente, non? E logo, outro dos retos fundamentais é o control, a vixiancia, establecer as medidas de protección oportunas, tanto desde as propias figuras paisaxísticas ou ambientais como da propia protección física, non? Con un sistema de vixiancia operativo e intelixente, non? E, sobre todo, evitar a sobreexposición, a sobreexplotación e garantir que a illa teña un futuro e que sexa un futuro para que os veciños podan disfrutala durante moitas generacións. Neste día teremos a oportunidade de, entre todos, configurar tamén unha serie de opinión para configurar unha estrategia, configurar un horizonte que nos permita tamén definir ese horizonte que queremos definitivo para a illa, non? Que nos permita establecer unha estrategia definitiva para loitar, para conseguir que ese objetivo se faga a moi corto plazo. En referencia á transferencia da propia illa, as negociacións están moi avanzadas, esperamos poder en pouco plazo resolver esta situación para poder iniciar todos os traballos de recuperación, de análisis, de definición precisamente das perspectivas de futuro que temos de conservación e de mellora da propia illa. Por lo tanto, nada máis, vos deixo xa con Mariano Méndez, que espero que será nos ilustrará. Bueno, antes de intervir Gonzalo Méndez e Mariano Lastra, eu vou presentarme, son María José, persoal da Consellería de Promoción Económica do Concello de Poio e ao mesmo tempo secretaria da Comisión de Seguimento da Illa de Tambo. Entón, agora para empezar temos a Gonzalo Méndez, que todos o coñecemos porque estivo traballando, como decía Silvia, na Axenda Estratégica para a Illa de Tambo. Gonzalo Méndez e Mariano Lastra traballan na Facultade de Ciencias do Mar de Vigo. Gonzalo xeógrafo, doutor en xeografía, diplomado en técnico urbanista e forma parte do Centro Europeo de Excelencia da Universidade de Vigo do Campus do Mar. Ten un máster en Evaluación Ambiental e Estratégica, por decir algo que sea relevante ahora mismo, e tamén especialista en recursos xeolóxicos marinos, en
bases de política de cohesión, en todo o que é desenvolvemento do territorio. É un experto, como xa demostrou no 2014, cando se elaborou a Xenda. Por outra parte, Mariano Lastra está máis enfocado o tema da ecoloxía e da bioloxía ambiental, tamén da Facultade de Ciencias do Mar, sobre todo de oceanografía biolóxica. Ten un grupo de investigación e non vou a decir moito máis porque estamos mal de tempo e vamos deixar falar a eles do que ten preparado. Necesitas a pantalla, Gonzalo? Sí, ben, a verdade é que igual con isto das distancias o do fondo non sei se tedes moita oportunidade de ver a pantalla. Antes de nada dar as grazas evidentemente ao Concello de Poio e tamén a Sergio polo seu labor de aunar, non? De aunar aos que hoxe participaremos, que vimos de moi bo grado, que estamos, realmente contentos de pensar que se avanza e que por fin poderemos ter unha solución para a Illa de Tambo, non? Entendo que cando se me invita a vir, bueno, pois, como xa se dixo na presentación, polo traballo que fixemos no ano, ou que presentamos realmente no 2014. No ano 2014 presentamos a chamada Axenda Estratégica para a Illa de Tambo, da que vou dar simplemente algunhas nocións mínimas para contar un pouco o que foi aquelo. Foi un encargo que se nos fixo directamente polo Concello de Poio a través tamén do que antes eran os GAC, os Grupos de Acción Costeira, actualmente os GALP, e no que se nos pide un pouco que exploremos as posibles solucións ou as distintas alternativas e a folla de ruta para a illa, non? De saída, nós o que facemos é, bueno, pois, facernos, pois, como tedes aí, tres preguntas, non? Que a principal que se pode facer coa Illa de Tambo e depois dúas que surxen desta inicial e é, bueno, pues, que valores ten realmente, se que está un pouco na idea de todos que hai que protexela, que posiblemente podería haber algún tipo de figura de protección que, bueno, pues, pola prensa falase incluso entendendo un pouco como aspiración ao mellor de máximo de a posible incorporación ao Parque Nacional, chegarse a falar, e para poder ver si algunha desas liñas son posibles, pues, bueno, que valores ten, que hai que protexer aí. E a outra é que usos son posibles, é dicir, ao marxe dos valores, que é o que é posible,
con que requisitos, non? Tamén un pouco da tramitación. Parciais, puntuais, de aspectos, a illa e o entorno aparece citado con certa frecuencia noutros traballos máis globais sobre a ría ou sobre partes da ría, sobre todo cando falamos de análise do medio natural, pero, digamos, non carecíamos de análises globais sobre a illa. E para iso, o que fixemos, o resultado que aportamos foi unha recompilación, unha base de datos que está disponible, como xa se dixo, a través da página web do Concello, na que está, bueno, pois, non me atrevo a decir todo o que se publicou sobre a illa, pero sí unha grandísima parte do que se publicou sobre a illa en distintos campos temáticos. Feito iso, o que nos quedaba era decir, bueno, que é o que nos falta por saber, en que aspectos non hai suficiente coñecemento e como podemos solventalo. E aí identificamos 3 campos. Identificamos que no campo da xeoloxía, da xeomorfoloxía, non había prácticamente nada sobre a illa, igualmente sobre o estado da flora e da vegetación, máis alá do que vemos, como nos decían antes, un fermoso eucaliptal con outras especies como as acacias e outras como pudemos decir, outras invasoras como pudemos comprobar despois, pero por baixo dese bosque hai un sotobosque, hai outras plantas que algunhas teñen realmente tamén interese, non? E despois había unha ausencia de información sobre fauna bentónica, sobre a fauna da parte da mariña, e é para o que participou Mariano Lastra, non? No grupo éramos 8 profesores e investigadores da Universidade de Vigo, e un pouco encargámonos desta parte. E para eso fixemos, para estes 3 aspectos, fixemos 3 estudios sectoriais, 3 estudos enfocados a, digamos, solventar esa carencia de información. E todo isto para qué? Pois para que a decisión fora unha decisión informada, para facelo con coñecemento, non, digamos, unha serie de propostas feitas no aire, non? Para iso fixemos, entregamos no Concello, e está na página web, unha análise, un diagnóstico, unha batería de propostas, pero para nós era moi importante, tamén o dixo a concelleira Silvia hai un momento, era moi importante que non fora o típico informe duns técnicos aillados de universidades, os señores que veñen, que estudan e simplemente din o que se lles ocurre un pouco con desconexión, senón queríamos que fora unha decisión participada, fixeronse uns foros que sei que algúns de vos ou algúns de vostedes estiveron nel, no que hubo unha participación moi interesante, no que incluso hubo que non podía acudir ao foro presencial, que hubo 2, pois pudo participar a través dun foro telemático mediante unha aplicación informática na página web, e hubo tamén aí algunhas participacións, e de aí saiu un plan de acción e unha estrategia de unha folla de ruta. Simplemente lembrar, porque se dixo aquí, que cando entramos na página web do Concello imos á parte baixa da primeira pantalla ou das seguintes, e abaixo de todo hai ese logo que fixemos no seu día da Illa Tambo, e aí, a través deso, accédese a unha página que é esta, na que está todo, digamos, todos os informes, a totalidade, e incluso hai un SEO-visor no que se pode consultar a distinta cartografía que se xerou para eses traballos. Vou dicir só algunhas cousas máis acerca de que o que fixemos respecto a parte que me correspondeu tamén, digamos, a parte da coordinación global, correspondeu un pouco a parte tamén de xeoloxía, xeomorfoloxía.
Un pouco tamén por situarnos respecto ao que é, digamos, ao que é o contexto de Tambo, por facer unha analoxía, é certo que bueno, nas Rías Baixas dispoñemos de distintos grupos de illas, pero non podemos seguramente comparar inicialmente Tambo, por suposto, con Onza ou arquipélago de Cíes ou de Sálvora, pero sí poderíamos facer unha certa analoxía entre Tambo e posiblemente Cortegada, en algúns aspectos, non? Pero non quero tampouco afondar agora neso, pero sí que estaríamos nunhas circunstancias parecidas, incluso en algúns aspectos históricos, non? Digamos, como se enfrentou sobre todo o século XX, poderíamos ver algunhas semellanzas. Respecto a xeoloxía, simplemente hai unha baixa diversidade mitolóxica, eso é certo. A illa é basicamente granito, é o mesmo granito que temos en boa parte do concello de Poio, na zona que temos aí no mapa xeolóxico que temos nesas tonos rosas, o mesmo granito que hai aí. É un granito que sí ten unha certa singularidade, que é moi fácil de alterar, e por eso deu tamén esa forma. Ten, sin embargo, interese, digamos, polas xeoformas graníticas. E aí temos ese famoso Tafoni, que seguro que quen estivo na illa pasou por ali e o veu, é unha inmensa cachola de moitos metros, que é un bo exemplo de alteración, como hai pías ou hai outras formas nas que non vou parar. Hai interese tamén polos xacementos cuaternarios. Había algo que agora non se ve prácticamente, ao final teño unha imaxe que lembra un pouco eso. Había o que se chama unha duna rampante, unha placa eólica, que dende a praia subía todo pola ladeira noreste da illa, que resultaba moi interesante, incluso foi o que deu lugar á zona máis vegetada, como veremos tamén. Hai riscos de erosión, hai problemas de erosión nas praias, eso xa o comentaba tamén Sergio, eso hai que telo en conta para o futuro, e digamos que dende esta perspectiva, sobre todo, o que interesaba era a utilidade educativa. A verdade é que, dende o punto de vista xeolóxico, permite ver algunha serie de xeoformas bastante interesantes e, digamos, con unha proximidade. Fixemos unha análise DAFO, que non imos ver máis que en algúns aspectos salientables. Había unha serie de feblezas ou unha serie de debilidades dende o punto de vista da nosa análise, entre as que quero destacar simplemente tres. Hai moitas plantas exóticas e invasoras que habería que reducir, habería que elaborar seguramente un plan para ir eliminando, porque reducen a biodiversidade. É necesario un proceso de medio-longo prazo para a recuperación da vegetación autóctona, como consecuencia do que acabamos de decir, e hai tamén insuficiente coñecemento e monitorización ambiental. Nos fixemos varias visitas á illa, pero fixémolas nunha ventana temporal que coincidía basicamente co verán. Como todo o mundo pode saber, hai algunhas especies que son moi temporais, que só se poden ver ao mellor durante unhas poucas semanas de primavera na que florecen, poder identificalas, de tal xeito que nos identificamos moitas especies, pero podería incluso haber algunhas máis que se nos escaparon. Como fortalezas da illa, unha baixa alteración física, da que se falaba antes. Tivemos a sorte de que estivese digamos, en más da Marina durante unhas décadas que
foron de moita alteración do litoral e, por lo tanto, quedou sustraída ao desenvolvemento urbanístico en momentos críticos e iso, bueno, pues tamén permite que se nos traspase agora en boas condicións. Hai unha serie de edificios singulares recuperables, en concreto concordo totalmente en que o edificio do Lazareto é espectacular e dá moitísimas posibilidades. Hai un patrimonio natural de hábitats prioritarios aos que tamén se referirá Mariano seguramente, de moito interese, e hai algo que tamén é unha ventaxa competitiva moi grande respecto aos arquipélagos de Cies, Ons ou Sálvora, e é unha accesibilidade rápida, inmediata, para, bueno, dende distintos puntos, ademais, en un percorrido moi baixo. E para os que se marean en barco, pois non dá tempo, non dá tempo, e é unha vantaxe evidente. Había unha serie de ameazas que tamén identificamos, que non houvese unha figura de protección asignada, por eso é necesario facelo canto antes. A necesidade de vixiancia, hasta agora recaeu na Mariña, pero, bueno, pois o Concello na nova situación terá que asumir o que eso implica. Hubo e hai accesos incontrolados, que, bueno, que estaría tamén asociado con risco de impactos, de degradación por accións tamén por accións desas visitas, e despois o que teño aí por accións na contorna, que posiblemente estaría incluso na orixe da erosión que hai neste momento, podría estar vinculada a algunha das obras no Porto de Marín. Como facilitadores, como oportunidades, bueno, pues hai unha demanda de espazos para actividades deportivas e de lecer en áreas mariñas, nos entornos, hai demanda todavía hai demanda de espazos de ecoturismo, de educación ambiental, existen evidentemente liñas de axuda da Unión Europea e de organismos estatais autonómicos para temáticas de interese para a illa, e despois, dende unha perspectiva de estrategia de protección de espazos naturais, o certo é que a illa é unha posición estratégica moi interesante entre os espazos ben conservados da boca da ría e as zonas máis do interior. Como sabemos todos, pois entre o que pode ser o Enil, o espazo natural de interese local das Xunqueiras, da Xunqueira do Alba, por exemplo, e o Parque Nacional, no caso de Ons, non hai nada, non hai ningún espazo intermedio que sirva de transición. Fixemos unha táboa de opcións, que non me vou parar nela, pero sí que, bueno, todas as posibilidades que había de figuras, cales eran a súa viabilidade, sobre todo dende a perspectiva do Concello, se o que o Concello podía ou non podía, digamos, ser un axente clave nas mesmas, e se eran interesantes a longo, medio ou corto prazo. E vou ir rematando, isto vou saltado, fixemos unha serie de liñas estratégicas, pero como estamos mal de tempo, saltámoslo, e quedamos coas dúas últimas diapositivas. Esta imaxe que tiñamos da illa nos anos 50, seguro que todos conseguimos recoñecer a imaxe, non, feita por riba da Escola Naval. Vemos a illa, temos a sorte de poder vela así sen eucaliptos, podemos ver igual na foto aérea do voo americano de 1956, na que vemos, neste caso vémola norteada, e vemos que igualmente é a famosa tartaruga que se refería na literatura, non? Porque veíamola escasa de vegetación, moi ben a través seguramente do conxunto de penedos. Se que nos fixamos na masa arbórea,
na masa arbórea que hai na parte superior dereita, digamos, a partir da praia pola ladeira cara arriba, esa masa arbórea correspóndese aquí a illa. Este é un mapa de 1889, está xusto ao revés, está xirado, o norte está cara abaixo, o que temos arriba de todo o illote de Tenlo, onde está o faro, pero correspóndese con unha serie, unha representación que hai aí do que decía ao principio, e así remato enlazando co principio, de que había unha duna rampante, había unha placa eólica que ascendía, e que tamén unha singularidade, porque as placas eólicas que temos na costa galega, que hai outras, evidentemente, coinciden sempre con zonas moi abertas aos temporais. É dicir, a partir de praias de mar aberto hai placas eólicas que ascenden, pero normalmente están cara ao oeste ou cara ao suroeste, para os temporais do suroeste, cara aos temporais en xeral do oeste. E aquí temos polo lado contrario, unha singularidade. Como a praia está xusto no lado protegido da illa, o que temos é unha placa eólica moi singular que ascende para cando os ventos precisamente son de noreste, non? Que é tamén un aspecto moi curioso. Creo que me pasei. Mariano, cando queiro. Usted hai un micro. De mascarilla, porque con esta no se me oye, seguro. Vale. Hasta ahí. Bueno. Gracias, Gonzalo, por la intervención, creo que ha sido brillante. Yo por mi parte lo mismo, dar las gracias al Concello de Poio por organizar esta jornada que, bueno, considero una continuación de aquel trabajo que hicimos en su día. También, por supuesto, a Sergio, porque creo que es el catalizador y el alma de todo este proyecto y está sirviendo pues para avanzar en en todo lo que tiene que ver con la recuperación al uso público de Tambo y la salvaguarda o la recuperación también de su medio ambiente, de su naturaleza. Además, con un proyecto que creo que está muy bien desarrollado, muy bien planteado y tiene, desde luego, goza de mis simpatías en lo que corresponde a la protección del entorno, a la eliminación de las especies invasoras y al uso sostenible de la isla. Bueno, mi trabajo, la verdad, se limitó al ámbito estrictamente marino. Por lo tanto, no va a ser una charla tan interesante como la de Gonzalo, pero bueno, es en lo que trabajó mi grupo y bueno, que fue simplemente, a partir de unos pocos puntos de muestreo, tratar de calibrar el interés de los fondos alrededor de la isla de Tambo. Trabajamos con lo que se va a llamar, bueno, digamos, como el objetivo del estudio era pues tratar de encontrar de un trabajo basado en la biodiversidad, la búsqueda de las comunidades bentónicas, es decir, ligadas a los fondos, en lo que se va a llamar el compartimento macrofaunístico, es decir, aquellas especies de más de 1 milímetro. De más de 1 milímetro de tamaño. Ese ha sido, digamos, para nosotros el indicador de la calidad ambiental de los fondos, el indicador en función de la experiencia que nosotros tenemos de trabajar en las rías. ¿De acuerdo? Voy a explicar un poco lo que hicimos y también un poco los antecedentes que hay de trabajos en la ría de este tipo, que hay algunos, sobre todo tesis doctorales desarrolladas en la Universidad de Santiago y Coruña.
Estos son los puntos de muestreo con los que nosotros llevamos a cabo nuestro estudio. Eran 7 puntos de muestreo con esa distribución que tenemos ahí. En cada punto lo que hicimos fue tomar varias muestras con un total de aproximadamente 1/4 de metro cuadrado de superficie total por localidad. Como digo, pues bueno, trataban de cubrir un área un poquitín en función de las batimetrías y de las localizaciones de los distintos roquedos que rodean a Tambo. Pues de esa manera nosotros seleccionamos los puntos de muestreo. Como digo, trabajábamos con la variable nuestra fue la biodiversidad. En general encontramos un número de especies notable en los fondos de la isla de Tambo, sobre todo en algunos puntos. Siempre estamos hablando de fondos mixtos, es decir, con una componente significativa de fangos que pueden tener un origen del río, también pueden tener un origen los fangos de parcialmente fangos procedentes de celulosa de ENCE. Eso sería otro tipo de estudio. No son tan altos. Comparamos con zonas equivalentes en la ría de como en 71 especies. La mayoría se corresponden desde se denominan fondos de las rías gallegas, de fondo concha de mejillón con arenas gruesas. Los gusanos también son una clave que aporta de la ría. En función de cómo estén compuestos, de cuáles sean las especies dominantes, de qué es decir, si los fondos están, digamos que son afectados por contaminación, si no están afectados por la actividad humana, simplemente analizando cuáles son la composición en especies de toda esta lista. Algunas especies eran particularmente llamativas, como bueno, pues algunos poliquetos. No vamos a entrar en el detalle, desde luego. Lo que sí me gustaría señalar es que bueno, las cuatro estaciones de máxima biodiversidad que está, digamos, a la derecha es una estación de cascajo, es la que tiene el mayor número de especies distintas, hasta 45. Sin embargo, en lo que a mí respecta, son estas dos, la de 36 y 38 especies, que es lo que antes mencionó ya Sergio, el MER, el Lithotamnium. Es un fondo que lo hemos descrito, está cartografiado y lo hemos descrito en otras días, hemos trabajado en él, que está alfombrado por una alga calcárea que se llama Lithotamnium coralloides, hay otras especies, que tiene esta estructura arbuscular muy carbonatada, es muy duro, es totalmente pétreo, ¿de acuerdo? Que tiene una forma pues muy parecida a lo que podría ser un arrecife de coral. Lo que hace es aportar al fondo que es muy útil para construir nichos espaciales en los que viven pues elevados en este hábitat.
bueno, tienen un tamaño relativamente pequeño, unos pocos. Tienen una longevidad pues muy notable. Crecen aproximadamente unas tasas de 1 milímetro por año, que bueno, para estos datos que tenemos aquí, entre los 20, entre los 15 y los 20 años. Están datados bancos de este tipo desde incluso miles de años, o sea que son muy longevos y son muy delicados. En general es una de las cosas que podemos decir, son rápidamente afectados, por ejemplo, por la contaminación orgánica, de arrastre de las pesquerías. En la isla de Tambo el cálculo es que aproximadamente ese banco tiene, todos los fragmentos tienen aproximadamente unos 20 años. No se sabe desde cuándo está ahí ese banco, porque para eso habría que hacer otro tipo de trabajo, otro tipo de muestras. Pero bueno, este es un cálculo extraído en concreto de una tesis doctoral que se hizo en la Universidad de Coruña. Por ejemplo, de los son del Banco de Tambo. Esto es otra foto que puede ser. Este es el aspecto que tiene el fondo cubierto por MER. Vemos que, bueno, que el Banco de Tambo es un poquitín, no es total. Puede que haya zonas en la área de Pontevedra con ese manto, que sería lo más interesante. Parece como si en Tambo hubiera habido, pues, o un efecto hidrodinámico ha habido factores de alteración del fondo que pueden también haber sido por pesquería o por marisqueo o por algún arrastre que se ha hecho en la zona, ¿de acuerdo? Pero parece como un poquitín distorsionado. También el número de especies que hemos encontrado en Tambo es bajo, aunque son 38, 36 especies, parece mucho, pero no es demasiado. Nosotros en los bancos de la Ría de Vigo, sobre una superficie equivalente, hemos encontrado 3 veces más especies. O sea, hemos encontrado 150 especies en una superficie así, en los bancos de Cangas. Y aquí hemos encontrado, pues eso, no llegaban a 40. O sea que debe haber algún factor que lo está... Bueno, es una hipótesis, porque con la campaña de muestreo tampoco se puede decir mucho, pero bueno. Simplemente ilustrar un poco la estructura de este alga. No sé si esto es una especie de vídeo, pero no sé si va a funcionar. Nosotros hemos trabajado con este... para que veáis un poco la forma que tiene. Nos hacemos a la idea de que todas estas especies de macrofauna que tienen apenas unos pocos milímetros, pueden encontrar en un tapiz, en una alfombra de este tipo de estructura, con esta morfología, pues un hábitat casi ideal. Lo que decía antes, su presencia simplemente supone un incremento automático de la biodiversidad, hasta 160 especies en muestras en Vigo, y además es en un contexto como el actual de secuestro de carbono, por ser una alga carbonatada, una alga fuertemente calcificada, captura mucho carbonato, captura mucho carbono a partir, por supuesto, del CO2. Luego tiene una función parecida a todo lo que se dice de influencia de los arrecifes de coral en la captura de carbono en los trópicos. La tiene también en latitudes templadas y bajas el MER. Y de hecho, las extensiones que hay las cartografías que hay de los bancos de MER en Galicia, bueno, luego las veremos. Nada, este es simplemente el análisis estadístico, que, bueno, demostrábamos que esas dos estaciones pertenecen a la misma comunidad de MER, luego el banco se corresponde, tiene una amplitud relativamente grande para lo que es el tamaño de la isla. Es un banco que ya fue detectado en su día por la tesis doctoral de Viviana Peña, dirigida, bueno, la llevó a cabo en la Universidad de Coruña,
sobre los bancos de mer de Galicia, en la que identificaron un total de 111 bancos en todas las rías de gallegas y en los entornos costeros, 3 en la ría de Ferrol, 13 en la ría de Muros, 43 en la ría de Rosa. Los bancos de mer en la ría de Rosa son espectaculares, 29 en Pontevedra y Aldán y 23 en la ría del Duero. Aunque parecen muchos, en realidad al final apenas son unos 20 kilómetros cuadrados, poco más de 20 kilómetros cuadrados de mer. Claro, hablando de la superficie marina no es demasiado. La ría de Pontevedra tendrá 150 más o menos kilómetros cuadrados. Luego es aproximadamente el 3% de la superficie de las rías, pero posiblemente acumulen el 50% de la biodiversidad de las rías, porque multiplican por mucho el número de especies, la biodiversidad general. De hecho, para poner un poco en contexto esto también es otra tesis sobre una cartografía que se hizo de toda la red de Pontevedra, la ensenada de Aldán y la Lanzada en el 2004 por la Universidad de Santiago. Lo hizo José Manuel Parada, dirigida por José Mora Bermúdez. Y en esta tesis se identifican, cartografían, digamos, todas las comunidades faunísticas, todo lo que son fondos que acogen grupos de especies distintos de la ría de Pontevedra, y el principal resultado fue que existe la superposición natural, obvia, entre lo que son las comunidades animales, que esto, como si dijéramos, es un mapa de comunidades animales, de grupos de especies, que casi se solapa a la perfección con la distribución y la batimetría de los fondos. En la ría de Pontevedra se han identificado, un total de, si no me equivoco, poco más de 570 especies distintas dentro de ese ámbito, especies mayores de 1 milímetro. Lo cual da una idea de la riqueza biológica, en este caso en la ría de Pontevedra, pero de todas las rías en general, y que viene determinada por la heterogeneidad de los fondos que contienen. ¿Vale? A cada batimetría, a cada fondo le corresponde un tipo de especies distintas. Y a ese respecto, las rías son muy, muy diversas. Un caso que, particularmente a mí me interesa, porque en ese momento estamos trabajando en este tipo de ambientes, es lo que ocurre con la playa de Tambo. En ella encontramos que vemos que es, posiblemente de las playas mejor conservadas de la ría de Pontevedra o casi de todas las rías bajas, porque es de las pocas a las que los accesos han sido muy limitados durante mucho tiempo, y entonces es un reservorio enorme. No hicimos los cálculos de densidad, pero encontramos desde luego elevadas densidades de todas estas especies que son lo que se deben llamar semiterrestres, lo que vulgarmente se da en llamar las pulgas de las playas, que junto con unos isópodos que son también muy sensibles a la presencia humana, que son estos que tenemos ahí del género Tilos. Los de arriba son las típicas pulgas, son Talitrus saltator, hay varias especies, no solo esa, pero encontramos que la playa de Tambo está densamente poblada por estas especies que, como digo, aunque las podamos ver frecuentemente, en realidad están en regresión. Y están en regresión por efectos antrópicos. La limpieza de playas es devastadora, la retirada de las algas de las playas es devastadora, y la desaparición de las dunas también es letal para estos grupos de especies, dado que las dunas les sirven de refugio, sobre todo durante el invierno. Y las playas, digamos, totalmente libres de estar afectadas, las prístinas funcionan en realidad como reservorios, como santuarios, a partir de los cuales se pueden repoblar el resto de playas del litoral que se hayan visto afectadas. Luego esta playa la considero particularmente interesante, particularmente sensible además, y delicada, dado que si por cualquier factor este tipo de poblaciones desaparecen, es muy difícil recuperarlas, ¿de acuerdo? Son especies que no tienen, son especies marinas, pero interactúan muy poco con la lámina de agua, y tienen además un sistema de reproducción
que no depende, que no se basa en la dispersión larvaria en medio planctónico, en la columna de agua. Es decir, incuban los huevos y los embriones. Luego depositan, lo que libera la hembra es una bolsa incubatriz in situ, libera, como si dijéramos, adultos en miniatura, que no tienen ninguna capacidad de dispersión como pueden tener otras especies marinas. Luego, una vez que de una playa desaparece por cualquier circunstancia la población, es muy difícil que se recupere a corto plazo o a medio plazo. Es como si fuera una isla a la que solo podrán llegar náufragos accidentalmente para que se recupere la comunidad, para que se recupere la población. Y desde luego las poblaciones que encontramos en la isla de Tamo estaban de las más saludables que yo he visto en todo el litoral de Galicia. Y bueno, la verdad que no tengo, pues sí, cualquier pregunta que quieran realizarme a su disposición, y muchas gracias por la atención a todos, y gracias por la asistencia, que dadas las circunstancias tiene mucho mérito. Yo no sé si hay alguna duda. Nadie ten ninguna pregunta para Mariano, para Gonzalo. Para mí. Para Mariano. Sí. Hola, bo día. Falabase aí de alguna fauna de pequeno tamaño na praia, ¿no? Como as pulgas famosas e tal. Sí. E a nivel botánico, sobre especies botánicas propias de dunas ou que das consideradas tamén protegidas non se viron, ¿no? No, el grupo de botánica, bueno, desarrolló su trabajo, pero no sé si Gonzalo tendrá algún dato más. Do que lembro, hubo dous compañeiros que fixeron a análise da vegetación. Non había, digamos, grandísima singularidade, non? Había de todo un pouco, tal como estaría pois noutras illas. En calquera caso, digamos, a vegetación propia dos bordes de acantilados e dos bordes areosos, que ten un taxón que está, non taxón, perdón, é un grupo, é un hábitat, que está recollido na Directiva Comunitaria Hábitats, digamos, como de especial interese, si digamos, había vegetación de ambos casos, non? Pero taxóns moi específicos que merezan unha especial protección non lembro que identificaran, pero sí que, eso, en calquera caso, todo o borde da illa era de interese prioritario da Directiva Hábitats, eso sí. Bueno, el aspecto botánico no dice nada, pero en los fondos del MER, en la isla de Tambo, en la tesis de Diana, están identificadas 60 especies, por encima de 60 especies de algas distintas, en el banco de MER, no en la isla, solo en el banco de MER, lo cual es particular. Alguna preguntiña máis, entón, para Mariano ou para Gonzalo? Espera que paso o micro. Podes facela dende aí ou se paso? Hola, bo día. Muy bien. No caso dos fondos MER, si teñen a catalogación algunha por parte das directivas comunitarias e por parte tamén da administración que estén ahora mismo regulando ese tipo de figuras. Sí, bueno, sobre el... De hecho... ¿Qué obrigas suporía, no, tales figuras? Si no me equivoco, hay cierta directiva europea de protección. Hubo un proyecto muy grande de los fondos de MER en el litoral de Europa, en el cual participamos, pero ya es antiguo, te hablo de los años 90,
en el que se logró incluir a los bancos de MER dentro de algún rango de protección, no te sabría decir exactamente cuál, pero sí tienen un cierto grado de protección en la legislación europea. No creo que sea un grado de protección elevado, puesto que los fondos de MER también son bancos de vieira, son bancos de arrastre para pectínidos y bueno, pues a ese respecto ese es el mayor riesgo a los que están expuestos, pero sí tienen un cierto grado de protección, pero no te sé decir exactamente cuál. De hecho, la tesis de Viviana elevó una recomendación ante la Xunta de Galicia para proteger el banco precisamente de Tambo y bueno, te podría decir exactamente, pero tendría que mirártelo porque es un tema de protección ambiental en el que, bueno, no soy experto. Pero sí, hay iniciativas, tanto desde luego en el ámbito europeo, sobre la protección de los bancos de MER, que no sé si está traducido a la legislación autonómica, pero... Además es que es muy peculiar, no hay MER, por ejemplo, en la cornisa cantábrica. En el Mediterráneo hay algo de MER en profundidad, los bancos de MER en el Mediterráneo pueden estar incluso a 50 metros de profundidad por la luminosidad, pero desde luego no es frecuente encontrarlo en el litoral español. Alguén máis quere preguntar algo a Gonzalo ou a Mariana? Ou pasamos xa aos seguintes intervenientes do turno de mañá, se os parece? Bueno, gracias Gonzalo e gracias a vos, Mariana. Bueno, ahora, seguidamente, unha vez que seamos capaces de despexar a mesa, van a intervir por orden de intervencións Xosé Fortes Bouzán e Claudio Quintillán Vallejo. Xosé Fortes é licenciado en Filosofía e Letras, tras ser expulsado do Exército, exerceu a docencia en Pontevedra impartindo clases de Historia, foi director da primeira revista infantil e juvenil en galego Vagalume. No 1987 reingresou no Exército coa graduación de coronel. Bueno, son todas estas cousas que non sei por onde empezar, pero decir tamén que é colaborador habitual da prensa galega, que nos anos 80 dirixiu un programa de radio Historia Viva, posteriormente participou na serie de televisión Os Viaxeiros da Luz, e foi coordinador en Pontevedra de cursos da Universidade de Menéndez Pelayo. No 2009 recibiu unha medalla ao mérito militar do Ministerio de Defensa, ten publicacións moi variadas, como Galicia e o Mar do 93, me vou as últimas, Pontevedra no espello do tempo e o Instituto de Pontevedra do ano 97. 2008, Caro e Anos, o Exército e a Política no reinado de Isabel II, no 1970 foi a súa tese doutoral. Bueno, está un pouco desordenada a biografía, pero creo que aquí todo o mundo conoce a Xosé Fortes, e por outra banda, podes pasar xa Xosé á mesa, sitúate na parte que prefiras, e por outra banda, Claudio Quintillán é o representante no día de hoxe da Asociación Irmandade Illa de Tambo, foi funcionario da Consellería de Medio Rural, relacionado co Monte Galego durante toda a súa trayectoria, fundador do Sindicato Galego de Traballadores Forestais, participou no primeiro congreso que se realizou aquí no Mosteiro de Pollo Galego de Comunidades de Montes, que deu lugar á Organización Galega de Comunidades de Montes da que formou parte, participa como poñente en varios congresos de Galicia e Portugal sobre o tema dos montes en Galicia, dos montes veciñais en Mancomún en Galicia e Portugal. Estivo ligado ao movimento sindical e asociativo galego do monte toda a súa vida. Forma parte da xunta directiva da Asociación Irmandade. E, sen auto particular, vou a pasarlle esa palabra a Xosé e a Claudio. Bo día. Non sei se se oi por aí atrás.
Sí. Eu penso que as intervencións están desordenadas porque este proxecto vai hacia o futuro da illa de Tambo. Por lo tanto, os que falaron do presente da illa de Tambo. E eu vou falar agora do que está antes do presente, é dicir, do pasado. Por lo tanto, pareceme que debía haber empezado por aí, porque senón agora vamos levar polo túnel do tempo outra vez atrás despois de falar de como está hoxe a ecoloxía e a flora e fauna de Tambo. Eu penso que isto vai se alargando demasiado e, por lo tanto, vou deixar o borrador que traía a chuleta que traía e que fai falta ter a miña idade, sobre todo, para comentarvos un pouco a historia da illa, da ría de Pontevedra, que eu tuve que, vamos, que traballei nela especialmente porque a Xunta do Porto nunha ocasión pideume que facer un libro que se chamou A ría de Pontevedra, por lo tanto traballei un pouco neste ámbito, máis xa cando fixera a historia de Pontevedra. Concretamente sobre a illa, cando falaban da illa, eu recordaba a primeira visita que lle fixen, que foi no ano 54, estando invitado, sendo eu cadete de Zaragoza, invitado na Escola Naval de Marín, polas festas do Carmen, que sempre viñamos dous invitados, outros invitados de terra e de aire, un compañero de bachillerato, Esteve Zons, que logo foi de Infantería de Marina, foi o comandante xeral de Infantería de Marina, levoume nun pequeño xate, nun pequeño barco da escola, a illa, pasamos ali unha mañá na illa, a illa recollendo, por lo tanto, teño a imaxen do 54, e logo teño outra imaxen tamén do segundo da Escola Naval no ano 80, no ano 90, cando foi Meixeiros da Luz, que fomos hasta ali, hasta a illa. Pero, sobre todo, da ría teño a imaxen que teño do meu tempo, que eu xa son octogenario, e, polo tanto, recordo a illa con outras miradas. Imos facer un repaso á historia porque eu penso que a illa é como é hoxe. Hai unha xeografía que a determina, pero hai un pasado. Ese pasado é o que eu quero repasar moi brevemente, senón ímonos a alongar e a aburrir. Deixamos toda a historia, toda a prehistoria, incluso toda a etapa, sobre todo a última etapa, a da cultura castrexa, da cal hai restos aí, un pouquiño. Pasaríamos tamén por alto a romanización. A romanización foi, non na illa, foi un elemento importante, porque fixo os primeiros portos e, sobre todo, a romanización cambiou Galicia. Unificouna lingüísticamente, nós falamos unha lingua derivada do latín, non derivada das linguas anteriores. Hai un texto de Neruda precioso sobre os conquistadores españoles en América, no que fala de que, a pesar de que dos desastres que fixeron, a los conquistadores, di él, les iban cayendo de los yelmos, de las barbas, de las espuelas, como piedrecitas, como perlas y gotas, las palabras. Nos lo destruyeron todo, pero nos lo dieron todo. Nos dejaron las palabras. Bueno, por lo tanto, nos falamos esa lingua, por lo tanto, latín debemos e moitas cousas, a unificación, etc., pero, sobre todo, certos cambios do hábitat, porque hasta a romanización non había modo de vida, o Roma Way of Life implantouse nesa etapa. Hai unha Pontevedra era a estancia culturócua da vía 19, e, polo tanto, é un centro de romanización da comarca. Bueno, deixamos todo eso, que tuvo seu impacto. Logo pasamos os séculos oscuros das invasións saracenas e normandas, que basta decir delas dúas cousas, o que relata a historia compostelana, que nos di que os habitantes da costa tiñan que fuxir en Primavera Branca o interior cos seus gandos e cos seus enseres, porque as invasións normandas e saracenas eran o
un peligro, tan forte que quedou reflexado nas oracións litánicas. A furore norma norum, liberanos domine. Por lo tanto, anos terribles se foi a era compostelana que inicia Xelmírez, que Xelmírez crea a primeira flota atlántica, o mandara lá a Génova e Pisa a buscar 2 constructores de naves, por lo tanto, acabar con aquela situación, e cando empezou o esplendor litoral e pesqueiro da ría, que Pontevedra ben caracterizado porque Pontevedra se convirte nun centro, nunha cidade, nun ente, unha comunidade que ten foro real. En 1169 o rei Fernando II concedeu a Pontevedra un fuero que foi a acta de bautismo da cidade e a acta de a primeira cerca que tuvo a cidade, porque o fuero significaba tamén, ademais de libertades, pois tener unha fiscalidade distinta. Non estaba sometido ao mundo feudal. Nese período desarrollase enormemente a pesca. Basta indicar que, por exemplo, a finales xa do século XV, sobre todo, que cada temos máis datos, os impostos pontevedreses por alcabalas, que era o imposto tradicional, supoño que sería como o IVA de hoxe, as alcabalas, 2/3 desas alcabalas son produto marino, pesca e comercio marítimo. Pesca e salazón por un lado, pesca e viño que se transporta no comercio marítimo. Bueno, nesa Edade Media temos xa, unha serie documental de como vai o comercio, que tipo de barco se emplea. Hai unha tesis doctoral de Elisa Ferreira, da Universidade de Santiago, que Galicia é o comercio marítimo, é o comercio no comercio marítimo, que fala da implantación en Baleares, Canarias, etc. Contanos que barcos había naquela época, sobre todo a Carabela, a xoia ibérica, pero todas as outras variantes. Contanos os portos de destino, contanos tamén como a salazón vai po sur toda, hacia Andalucía e Levante, porque no norte está dominado polo Arenque, e, por lo tanto, hai unha competencia imposible, e como o viño vai po norte, non po sur, porque no sur hai viño, e no norte, por unha altitude determinada, non hai viño, por lo tanto, mandamos o viño noso para a cornisa cantábrica española, porque era moito máis fácil acceder aos portos de Bilbao e Santander con viño, que non ten viño, con viño desde por mar, desde Galicia por mar, que atravesar a sistema cantábrico e levar o viño da meseta. Por lo tanto, e logo tamén a países que van máis alá, por exemplo, con Bretaña tuvemos uns lazos moi potentes. Eu fixe un viaxe a Bretaña fundamentalmente para recorrer os portos e velos que tuveron este comercio con Pontevedra, porque a fame de Pontevedra, fundamentalmente a falta de gran, os anos de crisis, cando un vai estudiando, resolvese normalmente coa chegada de barcos bretóns que ven aquí a intercambiar o gran por viño. Bueno, por lo tanto, esa Edade Media, gran desarrollo mercantil, naval, incluso hai queixas do rei de Inglaterra de exceso de barcos galegos, de varias cidades, entre elas de Pontevedra, ou sea, de Pontevedra. Temos incluso no século XIV xa unha autorización real para comerciar con Inglaterra, que empezamos a levar viño. Logo ven a chegada da modernidade, e aí sí que houve un impacto para toda a ría, porque aparece un arte novo de pesca que é o cerco real. Na ría de media no século XVI funcionan sobre unha dúcia de 10, 12 cercos, o máximo é 14 nun ano, que pescan pola ría cunha técnica que
O cerco está formado por 40, 60 mariñeiros, un barco grande, trincado, e logo varias embarcacións pequenas, pirlos e pinazas daquela época, temos perfectamente descrito a forma de pesca, etc., incluso a enorme cantidad de sardiña que había entonces na ría, porque os bancos tiñen que levar un escribano a bordo para facer as contas de, porque claro, había que pagar a renta por eso. E a Dios de varias da pesca. Cercos, e un deles contei un de 2.600.000 sardiñas, ou sea, das a volta ao mundo, a terra queda totalmente xa descoberta, etc. E, por tanto, foi un ano de esplendor na ría, esplendor de riqueza, aparecen os portos novos, Marín, baixo a protección doseira, con grandes discusións con Pontevedra sobre a súa posibilidade de pescar, e sobre todo porque Pontevedra tiña o monopolio da comercialización e da salgazón. Porque o rei xa na Edade Media foi conseguindo privilexios, fabricar grasa de saín, etc., e varios privilexios, un privilexio fundamental que era o de comercio internacional, que se discuteu despois posteriormente cando a crise de Pontevedra, e logo o privilexio de non pagar a cabalas pola fabricación de barcos nin produtos de pesca, múltiples privilexios dos reis e dos arzobispos compostelanos, porque a cidade de Pontevedra na Edade Media, despois dos anos de realengo, pasou a depender da mitra compostelana, como sabedes, hasta a desamortización, prácticamente. Bueno, e logo, despois de aí por 1600, cheganos a gran crisis de Pontevedra. Despois de un século de esplendor, que é o século XVI, aparece o porto de os monxes de Poio, protexen tamén o porto pesqueiro daqui de Campelo, aparece o Porto Novo do arzobispo aquel, que crean os arzobispos, polo tanto temos unha noticia da ría e das guerras que había pola pesca e polos privilexios de Pontevedra, etc. Pero é un século de gran amplitude, gran exportación, millora nos barcos, o comercio marítimo tamén moi estudiado, sigue sendo a pesca e a salgazón os 2/3 todo o ano, todo o século, da riqueza das cabalas, dos impostos, polo tanto, da riqueza, e, polo tanto, foi un século modernizador da ría, apareceron as grandes operacións mariñeiras, etc. E aí empeza en 1600 a decadencia, 2 séculos, casi 3, 2 e pico, do 1600 ao 1800 avanzados, 1840, en que Pontevedra entra nunha decadencia brutal. Primeiro, por causas naturais, porque o porto de Pontevedra seguía sendo a ponte, ao lado da ponte, polo tanto, aos arrastres do Lérez fan inaccesible ese porto, empezan a mellorarse o porto das Corvaceiras, pero, ainda así, de todos modos, os barcos cada vez que ten máis calado ten máis dificultades, e, polo tanto, é un elemento fundamental. Filgueira di que o día que perdemos o mar, que acabouse un pouco a vida marítima. Tamén elementos conxunturais, o clima, aquela especie de ciclo invernal que, como dije la ver, unha pequena edad glaciar que aparece nos anos 1570, 1600, que cambia moito, afecta moito a vida na ría. E logo aparecen as pestes tamén, nunca ven nada separado, ven todo xunto, e a peste empeza nos anos 70, hai varias pestes, 2 ou 3 ciclos de peste, pero hai unha peste fuerte no 1598, que eu estudiei con detalle,
porque é unha festa que chama a atención, está moi documentada, porque Pontevedra nombra un gobernador especial da peste, que ten un orden absoluta, un dictador, que controla as portas, entradas e salidas, etc., porque morre xente durante un ano case a diario, verdad? Morren de 6.000 veciños que había, máis de 600 personas, por lo tanto, case un por veciño. Outra das causas da crisis non ten que ver coa meteoroloxía, son causas endóxenas. Pontevedra deixa de ser atendida polos reis e de ter, polo tanto, potestad para o comercio marítimo ao convertirse en porto de realengo, porto de Mitra. Tanto é así que en Pontevedra fixose un esforzo enorme para conseguir deixar de ser porto realengo e pasar a ser porto do Estado. Porque os portos do Estado, como Baiona e Coruña, por exemplo, tiñan privilexios e impedían que Pontevedra comerciara, decían que senón facíase contrabando. Por lo tanto, durante un ano, no 1595, os pontevedreses conseguiron do rei Felipe II, xa pouco antes de morrer, a liberación, e, por lo tanto, tuvemos aí un ano de realengo. Pero, claro, a Mitra tiña aquí moitos intereses, non hai máis que ver o que cobraba o arzobispo da pesca, que aparece enumerado en varios documentos, e, por lo tanto, Pontevedra volveu a ser, o rei Felipe II estaba moribundo prácticamente, morreu no 98, e, por lo tanto, no 96 o rei Felipe II cedeu ante a presión da Mitra e volvemos a ser porto da Mitra, o cual influeu enormemente no desarrollo comercial, porque tuvemos un pleito largo con Baiona e Coruña durante ese período, porque eles pretendían que non comerciáramos internacionalmente. E temos outras causas tamén exóxenas, como son a chegada da Inquisición, que é máis grave que a peste en Pontevedra, máis grave, porque a Inquisición, ao perseguir os cristianos novos, que eran os que levaban todo o capitalismo pontevedrés, o sea, os créditos, etc., e todo o mercado, a banca, estaba en man, fundamentalmente, dun grupo de familiares conversos, procedentes de Portugal, de Barcelos, os dinís, sobre todo, e, por tanto, ao ter que fuxir, porque algúns deles foron amenazados e queimados en efigie, algúns deles, gracias a Dinís, temos a constancia, queimas en efigie, etc. Entón, ao ter que fuxir toda esta xente, o comercio sufre o efecto da falta da banca, e como se de repente quiebra a banca, verdad? Por outro banda, eu fixe un traballo especial sobre a fiscalidade nese século, e a partir de 1600 todo o século vai subindo a fiscalidade. O meu cálculo é que as alcabalas multiplícanse por 3 nese fin de século, sobre todo, na segunda mitad do século XVI, pero a parte das alcabalas aparece un imposto novo, que son os millóns, que chegan a multiplicar a fiscalidade por 5. Eu teño un documento moi significativo que teño aparece na historia de Pontevedra, etc., de uns individuos que unha parexa que se vai a casar e vai ao axuntamento a que recoñezan as propiedades que ten e os terrenos que ten, etc. Facías así, daquela maneira. E van ao Concello e enumeran todas as propiedades. Aparecen como 26 lugares con foro, o sea, que tiñan como arrendamento de terras, casas con terras. E fain un home que era o home que tiña máis negocios en Pontevedra. E as ventas son, as adquisicións de terras son neses anos de 1590 a 1610. En eses 20 anos, el liquidou todas as empresas marítimo-comerciales e comprou terras que está sendo, diríamos, o que renta menos, pero o máis seguro. Cando chega o millo, as terras empezan a producir todavía moito máis e, polo tanto, xuntase a fame coa gana de comer
os capitales emigran. Da decadencia, despois desta crise, cresa a decadencia moi forte, pero faise moi intensa na guerra con Portugal. Sobre todo a partir de 1740, que cando Portugal se independiza. Tamén se intenta independizar Cataluña, pero fracasa. Pero Portugal independízase en 1740, esa guerra que durou casi 20 anos, que afectou moito a Pontevedra, a Vigo, etc. Pontevedra foi capitanía durante 6 anos, residencia da capital general, porque o frente estaba aí por Vigo e por aí abaixo, a guerra con Portugal. A guerra con Portugal que non só costou esas dificultades, senón porque Galicia facía moito comercio con Portugal, porque desde o século XVI o noso mercado maior, os dous mercados maiores eran Sevilla e Lisboa, porque son os centros onde había que acaparar ese pescado, esa salgazón para levar para a mariñería. E, polo tanto, a guerra con Portugal deixounos sin eso e deixounos tamén machacounos no outro sentido, sin o mercado inglés, porque o gran defensor de Portugal na súa independencia foi Inglaterra, e o noso mercado de viño con Inglaterra acabouse. Inglaterra tiña incluso un cónsul aquí polo Ribeiro, a veces estaba en Pontevedra, para controlar o comercio de viño, porque daquela o mellor viño blanco que había era o blanco de Ribadavia. Temos a estadística de precio, nos libros do Concello aparecen os precios todos os anos, e o blanco de Ribadavia era o precio máis caro con moita diferencia, porque os viños do país chamabanlle ullaos, como nadie os quería beber, prohibían durante 2 meses despois que beber viño que non fora da terra, para así vender os caldos da terra, porque os rexedores pontevedreses eran propietarios de viñas daqui da comarca. Este vino da comarca chamado Ullao, pois valía sobre 28 maravedís, o viño do Ribeiro, de Ribadavia, o blanco de Ribadavia, o azumbre, e valía, por exemplo, para que teñades unha idea, o viño de Xerez 22 e 16 ou 17 o viño de Salvaterra, o sea que o blanco de Ribadavia era o viño que mellor se vendía. En Inglaterra tiña moi bo mercado, e foi ese viño, esa orientación inglesa, foise hacia Porto, e os viños de Porto empezaron a ser potenciados polos ingleses, ou abandonaron Ribadavia, e o Tratado de Methuen en 1603 consagra que Portugal non paga aduanas, o viño portugués non paga aduanas en Inglaterra, polo tanto a nos afectounos moito, o Ribeiro sufre a gran crisis. E así seguimos hasta que no século XVIII hai 2 acontecementos importantes. No XVIII un acontecemento importante, a chegada dos cataláns, que eu tiña unha idea de que fora menos importante do que foi, pero claro, estudiando as rentas estancadas, que é un archivo que hai especial aquí no archivo histórico, o de rentas estancadas, buscando a sal, pola sal descubrín os cataláns instalados na ría de Pontevedra con fábrica de salgazón e pequeno porto, e quedei asombrado de contar 59. Aparece no libro da ría de Pontevedra 59 cataláns, os Pasó, Llinás, todos esos nomes, Galup, etc., que aparecen por aí. Isto foi un rebumbio na ría, porque viñan cun arte novo, a xávega, viñan cunha nova forma de salgar, máis rápida, e viñan cun comercio, cunha demanda que era o comercio de barcelonés. É dicir, todo o desarrollo industrial de Barcelona precisaba dunha proteína barata para ser alimentado, e a proteína máis barata era o pescado salado, a salgazón, a sardiña, e, polo tanto, eles encargaron de levála, a primeira xeneración levaba para Barcelona, a segunda instalouse aquí, quedaros aquí en Galicia, etc. Iso foi unha reactivación, como aquelas guerras tremendas da pesca tradicional cos cataláns, pero ao final impúxose os novos métodos de pesca de salgazón. E logo o gran período de rexurdimento
é que a raíz de que Pontevedra consiga a capitalidade, que significa poder político, significa diputación, significa instituto, significa facenda, significa estadística, significa todo o aparello burocrático que ten unha capitalidade, que hoxe non nos facemos unha idea, únicamente polas autonomías, verdad? Pero as capitalidades foron aquilo. Pontevedra pasou de ser unha ciudad mortecina a unha ciudad que empezou a medrar e desenrolarse. A guerra con Vigo foi tan brutal que anque a concesión de capitalidade do ano 35, no ano 40, con motivo do esparterismo, da guerra de Espartero, os vigueses atacaron Pontevedra, cañonearon Pontevedra, asentaronse os cañóns ali onde está hoxe o cruce indo para a estación. Bombardearon Pontevedra rendeuse, ocuparon 8 días, pero o goberno non podían permitir que unha cidade ganara a capitalidade de cañonazos, e, por tanto, Vigo quedou fora, e Pontevedra empezou a desenrolarse, hasta o punto de que é a primeira cidade galega que pon a luz eléctrica, é a primeira cidade galega mellora todos os plans de urbanismo, o ensanche, un arquitecto, Alejandro Sesmero, modela o ensanche pontevedrés, etc. E, por tanto, a capitalidade, un feito político, ten unha importancia tremenda, e Pontevedra de Villa Mustia, de Ciudad Mustia, ciudad máis pequena que Tui, daquela, moito máis pequena, pois pasa a ser unha capitalidade, e iso influye en toda a ría, e influye nun porto tamén, que é o de Marín, que a medida que Pontevedra se foi caíndo para baixo, Marín vai subindo. Se un estudia en conxunto a actividade pesqueira marítima de Pontevedra e Marín, ve que non hai cambio. O que pasa que cada vez que Pontevedra decai, sobre todo na crisis de final do 16, sube Marín. O sea, incluso pescadores de Pontevedra fuxen para Marín para non pagar impostos, porque Pontevedra convertirse nunha cidade de altos impostos, e Marín non tiña impostos porque era doseira. Hai unha guerra aí tremenda, e incluso a Moureira quedou abandonada. A primeira maestranza que se fixo no que hoxe é cuartel de San Fernando, no que hoxe é Facultade de Bellas Artes, e nos meus tempos o primeiro meu destino foi no cuartel de San Fernando de Pontevedra, recién salido tenente, pois fíxose a primeira, non esa que é agora a ampliación, fíxose coa pedra das casas abandonadas pola Moureira. 100 e pico casas, recóntanse, abandonadas. Bueno, por lo tanto, Marín empezou a coller a batuta do desarrollo marítimo, e en 1907, despois de ser declarado en 1976 aquela lei de portos, aparece a Xunta do Porto, que é a que vai a gobernar o desenrolo urbanístico da ría. A Xunta do Porto é a que fai os malecóns, muelles, etcétera, etcétera. E aí vemos como actúa perfectamente. É unha última etapa da ría de Pontevedra con todo ese período, como van desarrollando os proxectos de Pontevedra, concretamente todos os muros de Ribeira, en Marín, o Gran Muelle do Oeste primeiro, despois os cambios que se producen cando se crea a base naval, e logo despois, o polígono de tiro posteriormente, nos 20, Jaime Jenner, falou César, ou alguén, creo que Sergio, do proxecto que eu vin, que está no archivo, o proxecto de aeroporto, que vai de noreste a suroeste, na parte alta, na parte norte da isla, noreste da isla. Un proxecto dos anos 50, fixeron todos os portos de Porto Novo, etc. A Xunta do Porto, polo tanto, convirteuse na urbanizadora da ría, e sin a Xunta do Porto, sin o que fixo a Xunta do Porto, non nos imaginamos. O Marín hoxe, eu ainda me bañei todavía non en Placeres solamente, senón en Marín de Arriba,
onde está naquela ensenada que había ali, Marín de Arriba, despois de Placeres, que hoxe non existe, verdad? Todo aquilo vese na línea de edificios a curva que facía o mar ali, que era unha praia de Estribela, a praia de Estribela, e estaba a lonxa de Estribela ali. Bueno, entón, toda esa actividade de facer a lonxa, de facer os portos, os muelles, etc., en Campelo, con Barro, en todas partes, depende da Xunta do Porto, e, polo tanto, e a illa foi cedida a raíz do polígono. Estuve máis da escola hasta agora. Eu recordo aquela visita que lle fixen no ano 90, co segundo da escola, e acordome que comentamos que era aqueles anos de especulación feroz, que a illa tuvera a sorte de estar neses anos máis da Mariña, porque fuxira daquelas barrabasadas que se fixeron, como sabedes, no litoral, unha das quais, siga aí, a máis importante, é que máis afectou a ría, é que, sorprendentemente, o último presidente do goberno ampliou a concesión ad infinitum prácticamente antes de ser cesado por unha moción de censura. Bueno, isto é todo. Se alguén ten algo curiosidade por algo máis, eu tiño aquí algo moi longo para ler, e, polo tanto, solamente recomendarvos o mellor que leades a descripción que fai no século XIX a principio do século XX, hai 100 anos, un escritor portugués, Antero de Figueiredo, que dá gloria a ver como era a ría de Pontevedra naquele momento, porque compara as tres rías, fai unha descripción das tres rías, e fai unha descripción tan lírica e poética da ría de Pontevedra que eu tiña aquí o texto para lervos, pero vamos, isto alárgase moito, por tanto, deixámoslo aquí. Moitas gracias. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, dar un parabéns a Sergio Portela polo proxecto de usos da illa de Tambo, un proxecto que a mí particularmente encantoume, xa desde o principio, cando os comenzache con el a idea, non? Xa pensamos que era unha idea do máis interesante. Tamén, evidentemente, agradecer ao Concello de Poio por organizar este acto. Quero dar tamén un agradecemento, pero xa como Irmandade Illa de Tambo, á dirección da Escola Naval por todas as facilidades que nos ten dado a esta asociación para poder acudir a Illa de Tambo en calquer momento, prácticamente, non? Que nos serviu para seguir afondando no estudo de unha serie de detalles que son un complemento fundamental do que vai a ser o futuro da Illa de Tambo. Hai que ter en conta a historia da Illa de Tambo, non? E tamén outro agradecemento a outra persoa que está aquí, que representa a empresa de barcos Cruceiros Peregrín, porque tamén nos ten facilitado a Asociación Irmandade moito do traballo que acometemos como asociación dentro de investigación da Illa de Tambo. Ben dito iso, quería decir que eu personalmente o que lembro da Illa de Tambo dende pequeno, pois son algunhas cousas que me contaba a miña avoa. A miña avoa naceu en 1890. Decíame que na contorna había dúas mouras, unha na cuna da Moura, en Combarro, e outra moura no cumio da Illa de Tambo. Dicía que a moura de Tambo, pois o que facía era cantar, cando a escoitabas cantar, que alguén iba a morrer. E ese era o aviso para elevar ese espírito dende terra firme para a Illa de Tambo, o sea, que os transportaba para a Illa de Tambo, que é unha cousa tamén curiosa, non? Desa relación coa Illa de Tambo. Ben, eu estou seguro de que se preguntamos a veciñanza da contorna da ría de Pontevedra sobre que coñece da Illa de Tambo,
Pois eu penso que 90 e tantos % dos entrevistados terán a referencia da presencia militar na illa, porque non lembremos que prácticamente cúmplese 80 anos, desde os anos 40. Por lo tanto, é a referencia máis inmediata que ten todo o mundo. Si preguntamos ao resto, ata o 100%, de si ten algún coñecemento, pois, bueno, pode sair a etapa de Montero Ríos, de Eugenio Montero Ríos, do Pazo de Lourizán, que tamén tivo que ver coa illa de Tambo, sen unha etapa anterior á presenza da Escola Naval Militar. Pero, claro, se vamos de aí para atrás, algunha referencia moi puntual á cuestión do Lazareto, que se falou aquí, e pouco máis. A verdade é que a illa de Tambo poderíamos dividir a súa historia en 4 partes, non? Hai unha parte que é dos poboadores da illa de Tambo, desde os primeiros poboadores, que agardamos tamén cando se faga o estudo arqueolóxico da illa de Tambo, pois saque a luz algunhas pinceladas de interés, que nós sabemos que sí existen, esas pinceladas polos traballos que temos feito desde Irmandade. Hai unha vida na illa de Tambo relacionada coa cuestión, a vida eremítica, un lugar de retiro espiritual, e de vida monástica, a cuestión relacionada coa presencia dun mosteiro ligado ao mosteiro de Pollo, logo vou a falar un pouco máis sobre ele, e logo outra etapa relacionada coa vida sanitaria, cando falamos do Lazareto da illa de Tambo, esas viaxes a través dos océanos e dos mares que nos traían para cá enfermedades infecciosas que pasaban a cuarentena tanto na illa de San Simón como nesta illa, na illa de Tambo. A presencia que decía antes de Montero Ríos, toda esa etapa, ata a chegada da Escola Naval nos anos 40. Ben, sobre a historia da illa de Tambo, eu quería decir que nós non poderíamos afondar moito máis nela se non fora pola edición de un libro que se chama Recordando a Tálabo, que teño que sacado porque está aquí o autor, Lino Pazos, para o cal teríamos que dar outro agradecemento porque realmente este libro é o que abre moitas das portas necesarias para logo seguir investigando sobre a historia da illa de Tambo. Abre moitas portas porque dá lugar a seguir ampliando a investigación en moitos dos puntos aos que fai referencia na illa de Tambo. Ben, deixando estas 4 partes da historia da illa de Tambo, é dicir, ese pasado de poboadores, esa vida eremítica e monástica, esa parte relacionada coa cuestión sanitaria e a presencia logo de Montero Ríos, e a última gran etapa da presenza da Escola Naval Militar en Marín. Da Escola Naval Militar de Marín na illa de Tambo, a modo anecdótico, bueno, non anecdótico, sino que era real, na década dos 60 era normal en todos os medios de comunicación un anuncio insertado que falaba das prácticas de tiro con mortero da illa de Tambo. Entonces, delimitaba unhas zonas entre Punta Corbeira e Tenlo Chico, hacia o oeste, en donde se situaba un blanco de forma cúbica con figuras como un tabuleiro de axedrez, negro e blanco, e hacia aí se facían esas prácticas de tiro. Tamén hai unha anécdota, que esta sí é anécdota tamén curiosa, de que nunha das prácticas que se fixeron de noite, os disparos, en vez de ir hacia o branco, caeron na praia da Ouriceira de Enchancelas. Como chamamos os militares, esas derivas ou estas que fan. Ben, a illa de Tambo, desgranando un pouquiño todas estas partes das que comentaba antes, a min chamame moito a atención xa inicial, é dicir, cando se fala de que, bueno, pode estar datado un castro de Idade de Ferro, no Cumio. Ese castro ten un nome, vamos, o Cumio ten un nome, que é San Fagundo. Coincide ese santo coa presenza na capitalidade da Galaecia sueva, antes romana, a capital en Braga,
de un persoaxe que habría que telo máis en conta, que foi Martiño de Dumio, que foi o precursor de moitas das cuestións organizativas que temos, por exemplo, en Galicia, como é a parroquia, ou ben, como ainda conservan en Portugal, os días da semana, que, por certo, aquí se manteñen os días da semana con nomes romanos, mentras en Portugal chamalle feira, primeira, segunda, terza, cuarta feira. Esa denominación foi obra deste Martiño, así se chama Martiño de Dumio. Dumio é unha freguesía do Concello de Braga. E había que estudiarlo porque formou parte, pero con moita importancia, no desenvolvemento de moitas das cuestións que chegaron ao día de hoxe sobre a organización territorial e da Igrexa tamén. Bueno, pois Martiño de Dumio, que chamaban o apóstolo dos suevos, era un ortodoxo da religión católica, el trataba de convertir o que lle chamaban antes aos hereses, non eran tales hereses, sino porque adoraban a outros ídolos e a outros símbolos. E dentro desa difusión da religión mandou construir unha serie de capelas por todo o territorio, sobre todo aquí en Galiza na parte sur, hai varios exemplos, na ría de Vigo, na ría de Pontevedra, e concretamente falase de que tamén mandou construir unha capela na illa de Tambo. Estamos falando do século V, VI, e é curioso o nome que mantense actualmente do cumio de San Fagundo, porque San Fagundo era un mártir, irmán de Primitivo, que eran dous mártires de Sahagún, en León. Sabedes que a Galaecia, tanto a romana como logo despois a sueva, acollía ese territorio, Zamora, León, etc. E tiñalle bastante cariño a este Martiño de Dumio e o levou con el para Braga. E, de feito, algúns sitios puxolle Fagundo, dai lle ven o de San Fagundo do cumio da illa de Tambo, que é unha referencia tamén interesante, non? Despois de Martiño de Dumio, outro persoaxe de interés a continuación é Frutuoso, que curiosamente, tamén viña do interior, pero tamén foi bispo en Braga, o sea que a referencia era clara, non? Fálase de que Frutuoso mandou, que foi o fundador deste mosteiro tamén, do mosteiro de Poio, podía ser deste ou de outro, porque hai unha referencia tamén a outro mosteiro aquí en San Martiño de Poio, pero non está moi claro. Pero sí o nomean os estudos que hai por aí. Queda, dende logo, para investigar, porque hai moito traballo de investigación. Desa vida monástica, evidentemente, Frutuoso din que manda construir un mosteiro na illa de Tambo, o primeiro mosteiro. En séculos posteriores hai referencias de ermitaños na illa de Tambo, tanto de monxes de aquí deste mosteiro como do convento de San Francisco de Pontevedra. Hai datos dentro da historia do convento de San Francisco de Pontevedra donde se referencia nomes e apelidos das persoas que estaban habilitadas para ir a facer oración e meditación á illa de Tambo. Toda esta vida eremítica e monástica ten unha duración, estamos falando do século de Frutuoso, 7, 8, ata o século XVI. O sea que ainda tivo unha actividade na illa de Tambo importante, actividade monástica. Non podemos deixar pasar unha etapa que foi a donación do conde Don Ramón, que é marido de Dona Urraca, que lle fai da illa de Tambo ao mosteiro de Poio. Estamos falando de 1105, que logo sería ratificada pola propia raíña Doña Urraca no 1116. Hai que decirlo porque é importante en ese momento esa donación e o que logo ven a posteriori. O mosteiro de Poio é o encargado de tutelar a illa de Tambo prácticamente hasta a desamortización de 1835, en donde pecha este mosteiro e os monxes se marchan para Conxo, para Santiago. Por lo tanto, o mosteiro de Poio sí que ten unha trascendencia moi importante na tutela da illa de Tambo e do que ali acontecía. Feito, hai cantidade de datos históricos e aquí no propio arquivo do mosteiro de Poio se podría comprobar,
como tive unha ocasión de estar aquí máis dunha ocasión, de como se lle abría expediente e se detiña a veciños de Combarro por ir a cazar coellos con trampas a Illa de Tambo, en 1500 e pico, en 1600, non? O sea, eses datos aparecen repetidos aquí no libro que chaman do Merino, do Coto de Pollo. Esa etapa, que decía do século XVI, ten un incidente final polo que, de unha maneira, esa vida monástica en Illa de Tambo desaparece, aínda que, como decía antes, o mosteiro seguiu tutelando hasta 1835. E é que se fala da incursión das tropas do pirata Sir Drake cando están polas costas e entran na ría de Vigo, e de que unha parte das embarcacións entra na ría de Pontevedra pois asolando ese mosteiro e tirando as imágenes ao mar, non? Eso o que contan. Unha das imágenes concretamente é a que dicen que non pode ser esa imaxe, pero que se trasladou ata o lugar que ocupa a Virxen da Renda no Alto de Combarro, non? Que podía ter como referencia a unha Virxen da Gracia, que era a vocación que había na Illa de Tambo, a Virxen de Gracia, e outro santo que era San Miguel. Quizás, ao mellor, estiveran os dous a la par, non? O sea, considerados, e non creo que un máis que outro. Aínda que na última etapa de todo, religiosa da Illa de Tambo, é o que prevalece San Miguel. San Miguel, que ten como referencia agora mesmo a capela da que antes explicabas, a capela que persiste, que pode ter dúas datas de reconstrucción, unha de 1749 e algunha posterior, o sea que realmente é dunha etapa reciente. Pero antes de 1749 e 1745 estivo na illa Fray Sarmiento, dentro do percorrido que fixo polas costas, non? Que é unha cosa que quería decir sobre isto, porque actualmente temos os roteiros do Pai Sarmiento, que sabemos que están sinalizando un camiño suposto, o sea, por onde estivo el facendo ese percorrido, que iba tomando notas e escribía moito do que iba atopándose. Sin embargo, nese percorrido non aparece a Illa de Tambo, quizáis ao mellor porque ainda estaba iso a tutela da defensa, pero que hai que ter en conta que a Illa de Tambo sí que debe ser incluída no roteiro do Pai Sarmiento, porque ali estivo e fixo un traballo de investigación, incluso botánico, que era unha cosa que habitualmente facía, e tomando referencias do que iba observando pola illa, non? Entón, falaba eso, dunhas ruínas dun mosteiro, falaba de unha capela en ruínas, en fin, o vai describindo. Hai unha cosa interesante que di o pai Martín Sarmiento, e se refire a Combarro, non? Porque di, antes habitaban los de Combarro, dice eso, non? No texto. E claro, esos que estivemos estudiando e investigando a Illa de Tambo nos leva a tirar do fío, concretamente dese apartado. Que significa que antes habitaban os de Combarro? Que indicios hai de que antes habitaban os de Combarro? Pois tirando dos fíos e dunha documentación que está moi estropeada, tanto que está no Arquivo Histórico Nacional, o que era dos monxes de aquí de Pollo, toda con humedades, en fin, con moitos defectos, máis outra documentación que hai aquí na propia biblioteca, que algún día esta biblioteca pues terá que tamén contar co apoio necesario, ¿no? para poder ser utilizada de unha forma, bueno, pues máis cotián. Pois o que aparecen referencias a unha aldea na Illa de Tambo. As datas que conseguimos atopar van dende 1600 ata 1740. Falan de 4 ou 5 familias instaladas na Illa de Tambo, dos cales incluso teño apelidos, como Pereira, Salazar, Carballo, Outeiro, Arines, o sea que eso está documentado e aparece aí. Donde se complementa esta documentación? Evidentemente, daquela non había o que son os notarios actuais, pero había os escribanos, e había os escribanos do Porto de Combarro e escribanos de Marín, que si recollen este tipo de datos. Evidentemente, eran todos aforados ao mosteiro de Pollo, que decía que estaba baixo a tutela do mosteiro, e a figura que había para poder utilizar as terras do mosteiro era mediante foros, ¿no? Aforados. Hai que decir que os de Combarro, despois de desaparecer a aldea, quizáis porque xa Combarro iba collendo forza como núcleo, e abandonan a illa, pero non abandonan os usos da illa.
a xente de Combarro e de Campelo, que tamén hai que dicilo, e algún o mellor de Lourizán, polos nomes que aparecen aí, pois que viñan usando a illa de Tambo para aproveitamentos de leñas, de madeiras, da pesca tamén da contorna, e o viñan facendo de unha maneira curiosa, porque o facían de forma comunitaria, é dicir, o que recollían o repartían, e pagaban os foros por igual. E isto, claro, ata 1800 e pico, pois así se mantivo. Pero a partir de 1800 comeza unha especulación coa illa de Tambo, xa de aquela, que dicimos antes, a especulación parouse durante a etapa de permanencia militar na illa de Tambo, non se pudo facer nada aí, pero en 1806 xa intentan quitarlle a illa de Tambo aos veciños, non? Do Estado daquela. E resulta que dátanse con nomes e apelidos 22 usuarios veciños da illa de Tambo que acreditan de que veñen usando de tempo inmemorial e que eles que son os titulares. Eso se paraliza. Pero despois, en 1820, a illa ponse en subasta e é subastada e a recolle un tal García Fernández. Os veciños de Combarro pleitean e a volven a recuperar no 1824. En 1835 é a desamortización. Entón, o mosteiro de Pollo pecha, como decía antes, e se marcha. E aí aparece outra especulación, e nada menos que os marqueses de Leis, coñecidos, aquí da contorna, intentan facerse coa illa de Tambo, pero os servizos xurídicos cos que es contaba ali dicen non te metas aí porque non hai nada que facer, que eso está acreditado que son dos veciños de Combarro. Os veciños de Combarro, en 1853, ganan en Pontevedra outro pleito máis e consiguen escrituras de propiedade da illa de Tambo. O sea que por fin se escritura a illa de Tambo a favor destos veciños e no ano seguinte amillaran a illa de Tambo e deso no libro de Lino Pazos tamén aparece, aquí no mosteiro, no concello está acreditado o libro de amillaramento onde 54 familias, xa non eran 22 de 1806, eran 54, pois aí con nome e apelidos acreditan de que son os titulares de illa de Tambo dunha forma curiosa. Amillaran de forma que teñen unha superficie todos igual. Se collen aí e a reparten en 54 partes iguais. E así a teñen. Xa entramos nunha etapa en donde falábamos antes da etapa do Lazareto, coincide con esta cuestión, porque a partir de 1855-56 xa se empeza a poñer en marcha un mecanismo de construción de máis lazaretos, xa estaba en marcha o de San Simón, da ría de Vigo, entón xa se quere poñer outro en Tambo. Primeiro iba a ser na Illa de Arousa, tamén se falou de Ons, falouse de varios sitios, non? E ao final, en 1866, se inaugura na Illa de Tambo, por suscripción popular, entre comillas, porque había un interés por parte dos poderes económicos e políticos de aquí da contorna de facelo, pero Madrid non soltaba cuartos, entón incluso aparecen uns bonos de tantos reais de comerciantes e xente de Pontevedra que puso cartos para facer o lazareto. Este lazareto de 1866 a 1879 pecha. Neste período, os veciños de Combarro que a tiñan como titularidade están baixo unha expropiación, o sea, por intereses do Estado, e entonces aí desaparecen. Pero non continúan as pelexas, porque non podían prácticamente acceder á illa pola cuestión sanitaria, e todos estos veciños sufren outra máis, é dicir, que o Estado estaba pendente de pechar o lazareto, quería pechalo a partir de 1875, xa o quería pechar, só levaba 9 ou 10 anos de vida, pero bueno, xa o quería pechar porque e a opinión pública, claro. Sí. Claro que esa era unha peste, que eso estaba aí non sei que e tal. Así que os que o querían ao principio, agora tamén lle dan a volta e non o queren. E os veciños de Combarro dicen que isto vai a pechar, vai a haber que retomar a cuestión. Pero o Estado dice, se isto vai a pechar e van os veciños a pleitear, temos que pechar isto como unha propiedade pública.
E entón a Fiscalía do Estado demanda ese terreno, ese territorio, como de interés público. Alá van a outro pleito coa Fiscalía do Estado. E neste caso eran 70 e tantas familias, 75. Se non eran as 54 anteriores, teñen que coller abogados, teñen que coller, procuradores e presentarse nas Cortes ali, pois, para plantexar a batalla, non? Pois ganan os de Combarro e resulta que chegan aquí e, claro, todas as persoas que foron ao pleito a Madrid, é dicir, abogados, viaxes, gastos, etc., lles plantexan aos veciños como que eses teñen que recuperarlo, non? Esas persoas teñen que cobrar todos esos traballos realizados e non eran tontos. É dicir, antes de facer as xestións, obrigáronlle a todos os veciños a asinar un documento onde se comprometían a facerse cargo dos gastos. E non tiñan para facerse cargo dos gastos. Entón, en ese momento, pois aparece un persoeiro que se chamaba Aris, de aquí de Combarro, Campelo. Decían que era agrimensor, o sea, un medidor de fincas, e ele é o que vai de intermediario en esta operación, pero claro, para os viaxes a Madrid, el tampouco tiña cartos para os abogados, e un alcalde, que foi técnico de alcalde a maioría do tempo, pero durante un período foi alcalde aquí en Pollo, que se chamaba Francisco Arosa, deixalle os cartos. Entón, realmente estaban en deuda con Francisco Arosa. Resumo, porque é bastante longo todo o proceso. Francisco Arosa quere recuperar os cartos, os veciños non teñen cartos, entón pasan un por un diante do notario de Pontevedra a ceder a súa parte, esa que tiñan no emillaramento. ¿Quién se queda con toda a illa? Francisco Arosa. Pero isto coincide na etapa de Montero Ríos, cando está en Lourizán, e Montero Ríos en 1875, 76, 77, 78, empeza a mercar máis fincas na contorna do Pazo de Lourizán e estaba obsesionado tamén con Tambo. O que era, vamos a ver, era diputado, foi ministro, etc., e tampouco iba a entrar nunha operación así tan duras. E foi presidente do goberno, sí. E resulta que este Francisco Arosa era amigo de Montero Ríos e tamén era amigo de un notario que había en Pontevedra que era Valentín García Escudero. Francisco Arosa chega a un acordo con Montero Ríos de dividir a illa, o sea, me compras 3 partes se te interesa e me quedo con 2. Contratan a un técnico daquela e dividen a illa en 5 partes e de feito podemos dar fe, que nosos de Irmandade, e Antón Costa está como que é o presidente, como aparece unha rocha que aparece no documento do reparto e atopamos a rocha con unha estrela de 5 puntas dividindo a illa desde o cumio en 5 partes, non? O sea que o documento existe e concorda perfectamente con esa división que fixo Montero Ríos. A continuación, como eran amigos de Valentín García Escudero, Arosa lle cede unha das 2 partes que tiña Valentín García Escudero e por eso aparecen nos documentos posteriores 3, Montero Ríos, García Escudero e Francisco Arosa. Montero Ríos, desde o principio que toma posesión da illa sobre 1880 a 1881, utiliza a illa como un complemento de Lourizán, do Pazo, pois para levar ali a persoalidades da época, e ali ten feito mítines, banquetes, discursos políticos. Nós temos recollidos algúns dos discursos políticos que deu na illa de Tambo, dentro da línea liberal, máis ou menos, que tiña, moi curiosos algúns deles. Moi liberal, pero moi curioso, non? Bueno, de feito foi antiforalista e puxo a Institución Libre de Ensinanza, entre outras cousas, non? Sí. Ben, a etapa de Montero Ríos, quitando anécdotas, que a partir de 1902 queda él con toda a illa, porque ceden a súa parte Arosa e Valentín García Escudero, pero nese período aí, claro, hai varias cousas, non? A intención por parte do Estado de facer unha penitenciaria militar aproveitando a estrutura do Lazareto, cunha ampliación para 500 penados, chamáballe un penal agrícola, un penal de redención de penas mediante actividades agrícolas, que ao mellor hoxe en día habría que recuperar esa figura, en vez de estar metido nas prisións, pois
facer unha actividade nos nosos montes, por exemplo, non? Hai anécdotas tamén dunha cabeza de xabarí que estivo durante moito tempo no Pazo de Lourizán, que prácticamente debe estar podrida xa, porque hai moitos anos desto, que a cazara na illa de Tambo nunha das súas cacerías, non? Montero Ríos. E bueno, xa fomos 20 tempo, non? Prácticamente dándolle este repaso un pouco ao que foi a illa de Tambo e a súa historia, pois enlaizar xa prácticamente coa etapa recente, é dicir, cando a familia de Montero Ríos falleceu en 1914 e os heredeiros, entre eles estaba outro Eugenio que durante un tempo estivo dirixindo o balneario que construíra Montero Ríos nos Praceres, non? Aquela casa balneario, aquela casa de baños tamén. Todo eso quebrou de alguna maneira e, bueno, logo aparece o interés do exército pola illa xa desde 1939, onde se fai o expediente, o exército a illa ata nosos días, porque a illa sigue sendo propiedade do Ministerio de Defensa. Bueno, teño que decir nada máis un par de cousas, e é que no ano 2002, cando se produce a desafección para usos da defensa, non a perda da titularidade que sigue estando no Ministerio, marcha o destacamento militar da illa e procédese a uns traballos de clareo no eucalital por parte da empresa Traxa, e eu, aproveitando eso, no 2002 tuve a ocasión de pisar a illa de Tambo e poder comprobar un pouco o libro de Lino Pazos in situ, de documentarlo ali, e entón a partir de aí tamén iniciar outro tipo de actividade, non? En aquel momento, a partir de 2002, cando se desafecta, eu estaba presidindo unha comunidade de montes aquí en Combarro, e pola documentación que había, esa documentación que vos relatei dos veciños de Combarro, uso que facían inmemorial, a división a partes iguais, todo eso era un referente de usos do que era un monte comunal ou un monte veciñal en Mancomún ao longo da historia. Nos daba unha referencia clarísima. Pero non solamente iso, outro documento que aparece de 1862, isto era unha gaceta do Estado, que era un boletín oficial do Estado, donde declara a illa de Tambo monte exceptuado de la desamortización, monte de los pueblos de Pollo, dice o documento. Curiosamente, ali veñen un montón de nomes de montes, menos Tambo, o resto dos montes que aparecen ali, hoxe en día son montes veciñais en Mancomún. O cos nomes tal como aparecen ali, do Monte Castrove, do Oroz, etc. Por tanto, era un referente. Nos de aquela da Comunidade de Montes iniciamos un contencioso administrativo coa administración para declarar o monte veciñal en Mancomún, xa que se desafectaba para usos da defensa, e fomos ao contencioso administrativo ao final, pero perdimos, porque entre os documentos que solicitou o tribunal pediulle un ao Concello de Pollo, e o Concello de Pollo daquela informou negativamente a proposta que facíamos os veciños de Combarro, non? E entón perdimos aquel contencioso. Faltaba moita máis documentación necesaria que logo co tempo si foi aparecendo para reforzar a tese de que o monte de Tambo era o monte veciñal en Mancomún. E ben, eu penso que dimos así un repaso a longa historia, porque ten unha longa historia e fonda historia da illa de Tambo, e nada máis desde Irmandade Illa de Tambo aproveitar a ocasión para que vaya pronto, raudo e veloz o proceso de recuperación da illa de Tambo e co proxecto ambicioso de Sergio Portela, o estudo arqueolóxico e todo o que queda pendente por facer. Moitas grazas pola atención. Moitas grazas, moitísimas grazas a Claudio Quintillán e a Xosé Fortes por toda esta historia tan
pormenorizada, a pesar do escaso tempo que contaron acerca da illa. Nós teníamos pensado pechar a xornada da mañán a hora 1:30. Está o alcalde que chegou un poquinho tarde, que lle vai a entregar uns agasallos ás persoas que interviron. Vai a vir por aquí ahora Nito. E vamos a pasar ao xantar. Se ninguén ten preguntas, porque excusas, pode haber alguna pregunta para Xosé ou para Claudio. Despois, pola tarde, é cando vai a ser, a parte de Sergio, onde vai expoñer o seu proxecto de desenvolvemento arquitectónico e sustentable de Tambo, e onde vai a dar pé, eso sí, xa a máis intervencións para todos os aspectos que teñen que ver tanto co da mañán como da tarde, como ides estar prácticamente todos. Se vos parece, se hai alguna pregunta para eles, a pasamos, e se non damos de paso a Luciano Sobral. Non hai preguntas. Pois, xa para despedirnos de vos, bueno, darvos as gracias por estar aquí as 4 persoas que estiveron, algún xa tivo que marchar, e decirlle a Nito que veña a despedirse das persoas que están connosco. Hola, non sei se me escoita, sí, creo que sí. Bueno, en primeiro lugar, disculpas porque cuestións personales pois impedironme estar a primeira hora. En todo caso, pois agradecer a todos os ponentes, a Fortes, a Sergio, a Claudio, a Gonzalo, a un amigo conocido de fai xa casi da xuventude, e tamén a Lastra, que aínda que non me dou conta. Pero, bueno, a todos os presentes, ponentes, evidentemente agradecer tamén a presencia do xefe da Escola Naval, pero ya tuvemos ocasión de vernos, e comentábamos a idea de estar os aquí xuntos, pero ao final estamos. Bueno, por lo tanto, gracias a todos, e teño que dicir tamén que desde o Concello a nosa aposta por recuperar a Illa de Tambo como un ben patrimonial do Concello, por lo tanto, dos veciños e veciñas de Poio, pero tamén un ben importante para nós desde o punto de vista, eu así o penso de cara ao futuro, como un valor patrimonial e cultural e histórico, pero tamén con un valor que poida tamén significar algún tipo de non me gusta falar de economía, porque a veces cando falamos de rentabilidade económica parece que estamos pensando en algo que deberíamos de retirar da nosa mente. A illa debe ser un ben patrimonial e cultural, pero un espacio público, un espacio de visita, de estudio, pero sobre todo un espacio natural a protexer. Para nós é fundamental. E hai uns cuantos elementos que Claudio e a maioría dos que estades aquí os conocedes, como é o Lazareto, como é a capela de San Miguel, o propio Polvorín. Eu creo que é unha estrutura constructiva desde o punto de vista que ten tamén, a meu entender, o seu valor e que tamén debería ser recuperada e protexida. A fonte de San Miguel, outro espacio interesante que, de alguma maneira, nos dá un ben a veces que empeza a ser escaso como é a auga, por lo tanto, a fonte de San Miguel tamén é algo importante a recuperar. Para nós son os espacios que deberíamos de recuperar, máis alá de, evidentemente, e sobre todo o que significa desde o punto de vista da naturaleza e de conservación, ese suposto castro que está na punta de arriba, xa no cumio da propia illa. Todo eso, poñelo en valor con un atractivo máis para o noso Concello, máis alá de pensar en algunhas cuestións que puderan pasarnos pola cabeza como algo que pudera ter un atractivo desde outro punto de vista que non quero mencionar, pero que sí que podría ser un peligro para a illa. A illa está, eu creo que desde o punto de vista da naturaleza está ben, necesitaría evidentemente unha repoblación forestal e eliminar certas especies e engadir outras máis
de acordo con o noso entorno, con o noso espacio natural, e así que de aí nacen toda esta idea que se levamos anos. Efectivamente, Claudio sabe ben que levamos desde que se permitiu as visitas, que o Concello organizou aquelas primeiras visitas á illa coincidindo con a Festa do Mar, na primeira edición da Festa do Mar de Comparra, e que tuveron muitísimo éxito e que hai, evidentemente, interés por todas as partes, eu creo que polo Estado, neste caso tamén, en que eso se manteña e que o Concello poida ser realmente o tutor dese espacio. E en eso estamos traballando. Hai conversacións abertas co Ministerio e creo que podemos chegar, non vamos a poñer plazos porque non é bo poñer plazos, pero que sí que hai unha vontade clara tanto polo Estado como polo Concello para recuperar ese espacio como un ben municipal e patrimonial. E aquí tamén agradecer aos funcionarios, traballadores, a Consellería de Promoción Económica, a Gregorio, a Silvia, de Turismo e todos os presentes, a colaboración e o traballo para levar a cabo estas jornadas que en definitiva o que pretende é afondar máis nesa idea que temos. E, por suposto, un agradecemento a Sergio por o traballo, en felicitación tamén a Sergio por o traballo que estou facendo. Tuvemos a ocasión de ter unha pequena conversa sobre todo este tema e, por lo tanto, pues, bueno, nos, desde a corporación, hai unanimidade en recuperar este espacio e espero que vos sintades cómodos, que salgamos de aquí con unha idea clara do que é a Illa de Tambo e unha idea clara que a Illa de Tambo é un espacio de apoio. Moitas gracias. Gracias a todos. A cada un deles seu agasallo. Bueno, tamén se ve o que dices claro. Bueno, aquí este son dos libros. Un libro sobre Lletamos, precisamente, pois é un libro editado no Concello de Pollo que recolle a Lletamos tamén, pero que é un pouco a historia do noso municipio, ¿no? Os espacios naturales e non só a Lletamos, pero bueno, un detalle Mariano recolle de Gonzalo que tivo que marchar por eso antes dicemos no relatorio. Gracias. Recuerdo ser Gonzalo, que Gonzalo... Sí, le vacunado. Sí, está vacunado. Entón agora, xusto no horario previsto, que é 1:30, vamos a facer unha pausa ata as 4:30 para sentar e volvemos ás 4:30 co proxecto de Sergio e o faladoiro entre todos. Vale? Boa tarde.